Árbore cortada e ben se ve que foi a conciencia. Non é a primeira vez que pasa e os veciños xa non poden máis. Están fartos de que alguén vaya cortando as árbores da vila sen ton nin son. Son moitos os que apuntan á mesma persoa como responsable e din que podería ser por unha vinganza que xa viría de vello e tería que ver ca cesión dunha leira. Esa persoa negou nos feitos. En Goián, no concello de Tomiño, un veciño talou dúas árbores municipais como esta, supostamente por un malestar co concello. Sonouse que aquí un veciño de Goián que cortou aí dúas árboles que non debería, porque isto todo é do pueblo. Ten algo que ver cun aparcadoiro que hai aí Un abaixo? aparcamento que había aí que Ese aparcadoiro de quen é ese terreno? é dele, do chaval ese que cortou os árboles, é desa persona. E iso cedeulle ao concello? Cedeulle o concello, como ele parece que lle subiu o precio, e o concello non quixo pagar a cantidad que el pedía, pois entón escolleu e cerroule. Como vinganza, cortou dúas árbores. Sí. E cal é o aparcadoiro? O aparcadoiro é aí detrás dese edificio, Vale. que está con ervas. E el cedeu ese terreo ao concello. Sí, dice que non lle pagan, e, bueno, pois... Sí, el tiña un terreno alquilado, pero a hora que non lle pagaban, cerrou, fiu ben. É xusto o negocio que está aí diante, non? Sí. Vale. O suposto veciño implicado di que é mentira, que el non talou as árbores. Na elaboración desta reportaxe atopamos outro conflito latente. Hai uns anos o Concello peonalizou esta rúa e non sentou ben a todo o mundo. Bueno, que antes esta era unha carretera, o sea, onde se podían aparcar os coches, onde a xente viña a comprar, viña co seu coche. Pero, por exemplo, os supermercados e outros negocios sí que lle afectou moitísimo. Xente que me viña de fora a comprar que ahora non ven. Que é a carretera principal do pueblo. Pues isto non poden pasar os coches para arriba. Se cierra mucho, como dice el perímetro, tenemos que ir muy por fuera para acceder aquí. Que pode ser cualquier veciño que ao mellor sí que este enfadado co peonil ou algún veciño que teña algún negocio e que non lle interese que sea isto peonil e que este cortando árboles. Tamén hai que pensar niso. As árbores son de todo o mundo, e todo o mobiliario público e todo o que hai no espacio público é da xente, non é do Concello. Eu creo que nunca hai un motivo de peso para atentar contra os bens públicos, nunca. E iso non debe ser situación de venganza nin de cousas polo estilo. Houve algunhas persoas que nos trataron un tema que viña de vello, do tema da humanización, da peonalización. Pode ter algo que ver? Nada que ver. Eu creo que non. Ollán é un sitio que gañou, igual que esta praza, que antes tamén era un cruce de carreteras, co cual eu creo que non ten nada que ver.